Portomarín prepárase para a terceira edición da Beer Fest que terá lugar a vindeira fin de semana coa chega da Deputación. Os asistentes ao festival poderán probar 11 marcas de cervexeiras inglesas, gregas, de Barcelona, de Segovia e da Coruña. Por exemplo, Vic, Seven Island ou Verdan, que son de Inglaterra, de Grecia, veñen os propios fundadores a Portomarín. Despois, a nivel nacional, todas as que veñen son ahora mismo a nivel top de toda España, que sobre todo tamén fan o 80% do que facturan é de exportación que teñen a nivel europeo. Na presentación do Festival Nacional da Cervexa Artesanal, que tivo lugar este luns no Pazo de San Marcos, o deputado Pablo Rivera salientou o estímulo económico que supón para a provincia de Lugo e como contribúe a enriquecer e diversificar a oferta cultural e turística. Apostar por isto é apostar por ter alicientes diferentes na nosa provincia, non? Por demostrarlle a xente que somos capaces de facer cousas interesantes, non? E diferentes. Apostar neste caso por un produto que ten moitos amantes, eu un deles, pois con especialistas na materia. A Beer Fest instalarase de novo nunha carpa situada no centro de Portomarín, na Praza do Camiño, e contará con postos de comida e actividades para toda a familia.